Máis dun cento de persoas están a participar no Plan Integrado de Emprego de Amicos, que ten por obxectivo facilitar a inserción laboral de colectivos con maiores dificultades, como poden ser parados de longa duración, persoas con discapacidade, mozos menores de 30 anos sen cualificación ou mulleres desempregadas. Temos un grupo de 100 persoas participantes inicialmente, agora mesmo chegamos a atender 122 persoas. Dentro dos colectivos que atendemos temos mulleres desempregadas, un colectivo de 26 persoas con discapacidade, temos tamén algún home desempregado e, sobre todo, temos un colectivo importante de menores de 30, persoas menores de 30, homes e mulleres sen cualificación. Dentro da formación fixemos 3 itinerarios, o itinerario de comercio, o itinerario de limpeza e o itinerario de almacén. Ademais da formación a través destes itinerarios personalizados, o programa inclúe a realización de prácticas a través dos convenios con numerosas empresas. A 4 meses aínda de concluir o programa xa son 53 as persoas que conseguiron un posto de traballo. O máis importante para nós é que facemos formación práctica en empresas, con convenios como con Gadis, Vegals, en comercio, e as iniciativas están tendo bastante éxito en poñer en contacto as persoas participantes coa empresa. Actualmente levamos 53 insercións, 53 persoas das 122 que pasaron polo programa que acadaron un posto de traballo. E dos 53 exactamente creo que adan en 27 homes, 28 mulleres ou viceversa, pero un 50-50. No acto de recoñecemento aos alumnos celebrado esta mañá participaron representantes das empresas colaboradoras, así como dos concellos da Pobra, Boiro, Ribeira, Porto do Son e Lousame que participan no programa. Pechou o acto o director xeral de Discapacidade, Fernando Castro.